Para o próximo día 30 temos convocadas as organizacións sindicales, manifestacións e concentracións en todas as cidades galegas para denunciar a política de represión que está a seguir o Partido Popular e para exixir do goberno o indulto para 4 compañeiras e compañeiros que están a sufrir, bueno, unha condena realmente durísima e absolutamente inxusta, de condena de 3 anos de cadea por ter participado nuns piquetes, non? Non é casual que se estén dando este tipo de condenas por parte dos xulgados. Aquí hai directrices claras por parte do goberno do Partido Popular, a Fiscalía e mesmo aqueles sectores da magistratura que son máis fiéis ideolóxicamente aos seus principios, aos principios do Partido Popular e da dereita española e reaccionaria, que o que pretenden é non só a través das políticas tan antiobreiras recortar dereitos e precarizar condicións de traballo, sino por esta vía o que pretenden fundamentalmente impedir que os traballadores e traballadoras respondamos a estas políticas de recorte de dereitos e de precarización das nosas condicións de vida. Polo tanto, temos que asumir que esta é a política que vai a seguir o Partido Popular. O Partido Popular sigue fielmente as directrices que lle marca o capital financiero, que lle marcan os seus especuladores, que lle marcan os banqueiros, e esas políticas pasan por recortarnos dereitos, recortarnos calidade de vida, recortarnos salarios e reprimir o movimento sindical e o movimento obreiro que se opoña ás mesmas. Temos, polo tanto, que salir á rúa, movilizarnos e impedir que se cometa esta injustiza con estas dúas compañeras e estes dous compañeiros. Hoxe estamos aquí defendendo os postos de traballo das empresas que na comarca de Pontevedra están sufrindo o ataque, están sufrindo o que é a política neoliberal que dende o PP están aceptando dunha forma clara os dictados da Unión Europea, do Fondo Monetario Internacional e de organismos que non son para nada democráticos. A clase traballadora galega, a CIGA e todos os que estamos hoxe aquí na rúa loitando, o que entendemos é que as políticas que o PP está levando a cabo non son políticas acertadas, son políticas que están afondando todavía máis na situación de precariedade que está no emprego, en vez de apostar por medidas activas, medidas como que dende a CIGA levamos ao Parlamento Galego en forma de ILP, que claramente serían favorecedoras da creación de emprego e de emprego de calidade. Por eso hoxe estamos aquí defendendo empresas como Tafisa, Construcciones Crespo, Montajes Nova Rúe, empresas de sectores industriais que estamos convencidos que terían futuro e que teñen futuro, para os que pensamos que vale a pena loitar.